Imos presentar O bodegón con cacharros, de Francisco de Zurbarán, pintor que traballou en Sevilla, como Murillo ou Velázquez. Atópase no Museo do Prado, Madrid, na sala 10A. Este bodegón está pintado mediante a técnica de óleo sobre lenzo. Foi pintado no ano 1633 e encadrámolo na pintura barroca española. Nesta época tratábanse temas relixiosos, mitolóxicos, ademais da pintura histórica e a paisaxe. As obras eran simples e a miúdo tiñan disimuladas mencións á relixión católica. O bodegón adopta un estilo barroco que reflicte a esencia española mediante a sobriedade e o característico tenebrismo deste pintor. Moi diferente aos bodegóns doutros autores barrocos. Por iso é fundamental na historia da arte non só española senón de todo o mundo. Nun primeiro plano vemos unha liña recta que amosa as figuras principais, perfectamente ordenadas cunha composición simétrica. Dúas alcarrazas brancas feitas de arxila, unha botella de barro procedente das Indias e un benergal de prata, sobre unha bandeixa de peltre. As tres primeiras utilizábanse para conservar auga fresca e a última como recipiente para beber. O realismo é a característica que máis destaca nesta obra, mediante os escintileos da luz sobre as figuras que é diferente dependendo do material representado. O fondo está escuro, con iluminación tenebrista e moi dirixida. A luz enfócase no cadro dende o lateral esquerdo e ilumina suavemente as figuras, axudando a definir as formas, as texturas e os volumes. A simple vista é un cadro sinxelo, mais en realidade é dunha complexidade sofisticada, que se reflicte na iluminación e as sombras dos elementos dende distintos ángulos. Ademais, ten un significado oculto. Facendo referencia a textos escritos nesa época, mostra a presenza de Deus ata nas máis sinxelas composicións. Este cadro é moi especial, xa que Zurbarán realiza un bodegón de vaixela, non de animais ou plantas, como era costume. En el, emprega técnicas para destacar o realismo que xa foron utilizadas por Velázquez no Augador de Sevilla.